Extraordinario. Onte celebrouse en Chantada un pleno extraordinario de carácter urxente, segundo o rexedor a instancias do Servizo de Intervención. Estas son imaxes do pleno celebrado pasado mes, xa que Televinte non sabía nada da celebración desta sesión plenaria. Na orde do día tratáronse 10 puntos, entre eles o da renuncia á paga extraordinaria de Nadal do alcalde de Chantada. Esta persona que lles fala como alcalde renuncia á paga de Navidades, igual que teñen que facelo obrigatoriamente os funcionarios, non? Incluso comentaba no pleno que o normal que cando se quitou este decreto, pois que de alguna maneira se fixera, si se fai para os funcionarios, que se é discutible, non? Cada un pensará o que queira, pero si se lle fai para os funcionarios deberíase determinar xa no mesmo decreto que os cargos políticos con nómina que terían o mesmo tratamento que o funcionariado. Non é así, pero bueno, estáse a ver que a maioría de os alcaldes ou personal que ten cargos políticos que están renunciando a elas, según se está vendo últimamente. Pero no pleno de onte tamén se trataron varios temas de índole económico. E, bueno, o que se levou a pleno foi un recoñecemento extrajudicial de créditos, modificación e suplemento de crédito tamén para distintas partidas, como está o presuposto prorrogado, para adaptalo, digamos, hai partidas do presuposto do 2012 que non se gastaron, por así decirlo. Por exemplo, a partida de obras, e o que se fai é facer ese suplemento, ese trasvase de diñeiro para outro tipo de cuestións, non? Despois un recoñecemento extrajudicial de dúas facturas que estaban sin aprobar, unha que ven do ano 2006, creo recordar, que era concretamente dun accidente de tráfico dun vehículo contra unha farola, que deberon pasar 2 ou cerca de 3 anos que non se pagou digamos, o sinistro, e que, bueno, pues, se había feito a obra e estaba sin aboar, entonces hai que levar ao recoñecemento extrajudicial. Esa é outra factura de un suministro do ano 2012 de materiais para limpiar as rúas cando algún coche fai vertido de aceites ou valvolinas, se é un tractor ou unha maquinaria agrícola. E despois tamén se levou a aprobación, digamos, para empezar expedientes de averiguación de camiños, de 2 camiños na parroquia de Requeixo, para determinar se son públicos ou non, e outro no lugar de Brandián en Vilaúxe. Tamén se tratou o inicio da desafectación do antigo Colexio de Educación Infantil no Parque Eloísa Rivadulla, pechado este ano pola Xunta. E nós o que queremos é que se nos revirta, digamos, o uso do mesmo. A impresión de que a Xunta que non o vai a utilizar para ningún outro servicio. O que queremos é que se lle ceda de novo uso ao Concello para determinar por parte nosa a ver a que o destinamos.